Non todas estas formas de ciberacoso teñen nome no Código Penal como delito. Por iso, cando vos din en moitas ocasións de que hai moitas máis denuncias falsas do que se di porque hai moitos sobresementos, porque hai moitas absolucións, veredes, o sobresemento é denuncia falsa cando o feito que se denuncia non ocorreu. E aí tedes os números de a donde se puido comprobar ata data. Pero tamén se produce un sobresemento cando a vítima non quere colaborar co sistema xudicial e se acolle a dispensa legal a declarar e non quere declarar contra o seu agresor ou acosador. Tamén, cando, aínda que se denunciou e o feito ocorreu, ese feito, tal como está acreditado, non é constitutivo de delito. Ou, aínda sendo constitutivo de delito, non se logrou acreditar todos os elementos da figura delictiva pola que se denunciou, ou non se logrou acreditar, particularmente no ámbito digital, polas dificultades de proba, a participación da persoa acusada.